Pois xa temos preparada a nosa parella que chegou ao máis alto do plató, casi tocando ceo aí, Manel e Dani. Máis alto que a min, evidentemente, chegou un poquinho máis alto, eu vou aquí o remolque, pero sí. Pero que faría eu sen ele, Pois unha parella moi ben compensada, xa estamos a ver que veñen aquí a loitar por unha causa moi digna e moi necesaria. Botarlle unha man aí á Federación Galega do Alzheimer e outras demencias, pola que hoxe imos tratar de recadar o máximo posible. E atención, porque temos no bote 3.000 euros. Aí están. Ponse o plató en vermello, chegan os cartos, chega emoción e chega tensión, porque neste minuto final hai 60 segundos para respostar 5 preguntas. Temos 5 temas que hoxe son, a ver que vos parecen: fútbol 2025, música 2025, películas 2025, política 2025 e libros, adivinade que ano? 2025, deixa Tamén, esta non é correcta, pero vale para quentar. primeiro acerto, non? Ese xa conta como acerto. Este é para quentar, para coller confianza, para coller confianza. Vale, veña. Agora, si pido máxima concentración, tempo, fútbol. Que xogador español foi o máximo goleador do Mundial de Clubs de 2025? Ni idea. Xogador español. Non é correcto. Música, segundo Spotify, que tema foi a canción do verán 2025 en España? Rosalía. Non é correcto. Películas, título da longametraxe que levou o premio Óscar a mellor película en 2025. Esta é túa, Non é así. Paramos o tempo, porque cando non empezamos co pé dereito, o mellor é botar un pé a terra, calmámonos e de paso repasamos as preguntas que xa vos fixen. Temos ainda 30 segundos por diante, máis 31 segundos, non vos quitamos ningún. E recórdovos, a de fútbol buscamos o xogador español que foi máximo goleador no Mundial de Clubes deste 2025. En música, queremos saber cal foi a canción do verán para Spotify e que estamos buscando máis películas. O Óscar a mellor película en 2025. Dadelle unha voltiña e preparaivos, porque continuamos con política e con libros. Vale. Imos a lo, veña. Ánimo, concentración e tempo. Non é correcto. Política. Quen foi nomeado vicepresidente dos Estados Unidos en 2025? J.D. Vance. É correcto. Libros. Que nome de muller aparece no título da novela gañadora do Premio Planeta 2025? Eva. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Vera, joder. Porque esta de libros doeme no corazón. No, é que Vera, é que liéime, é Vera, non é Eva. Pois veña, continuamos. 17 segundos por diante e non paramos ata o final. Sorte e tempo. Non é correcto. Lamine Yamal. Fútbol, que xogador? Non é correcto. Música, segundo Spotify, que tema foi a canción do verán? 6 de febrero. É correcto. Películas, título da longametraxe que levou o Óscar a mellor película en 2025? O bus. Non é correcto. Libros, que muller aparece no? Vera. É correcto. Fútbol, que Nico xogador Williams. español? Cal dixeches? Nico Williams. Tampouco era correcto. E así chegamos ao final deste minuto. Aplauso para eles, para Manel e para Dani. Non estivo nada mal. Quedounos dar con Gonzalo García, que era o xogador que buscábamos, que foi o máximo goleador ese pichichi no Mundial de Clubes, e a película que levou o Óscar este ano foi Anora. Anora, todo xunto, non é que sea familiar. Anora. Vale. Anora. 2 de 3, non está nada mal para ser o primeiro minuto final. O importante que gracias aos seus acertos, 1.000 euros sí que van para a Federación Galega de Enfermos de Alzheimer. Aí os vemos para que poidan facer esa gran labor, axudar os enfermos e tamén as súas familias. Nos mañá temos máis Atrápame Solidarios con Manel, con Dani, con todo este elenco de estrelas. Como sempre, a mesma hora, aquí agardamos por vos. Vémonos, ata a festa!